Estamos xa de volta. Estamos co IES Afonso X de Cambre. Temos, bueno, presentadevos vos, que xa nin anotei o nome, disculpademe. Vale, eu chamome Antía. Eu chamome Paula. Eu chamome Uxía. Vale, estábamos falando antes que é a vosa segunda participación aquí na Cullerciencia. Que traedes este ano? Bueno, pois traemos, por exemplo, como facer plástico biodegradable, velas aromáticas, Como descifrar o DNI, o sea, a letra. Facer marcapáxinas. Marca páxinas. Bastante variado, non? traemos tamén máis cousas como, por exemplo, como con pigmentos naturales, Sí. como facer diferentes formas plasmándoas nunha tela. Vale. Bueno, pois contádeme un poquinho do que vos encargades cada unha. Vale. Dalle por aí. Eu encargo Espera, que temos o bo das 6 que nos está que nos está interrumpindo. Dalle, era broma. Eu encárgome dos marcapáxinas, Sí. que consiste en facer unha mezcla que xuntase cúrcuma con alcohol. Aos nenos lles mandamos poñer a mezcla nun papel e logo elixen un debuxo e o poñen encima e logo teñen que deixalo ao sol 10 días e logo lles queda a marca do debuxo que puxeron no marcapáxinas. Carai, 10 días para nenos, Estades aí tirando da paciencia, hai que aguantar. Que ben, está moi ben, moi boa experiencia. Eu encárgome dos DNIs. Cada DNI ten un número e unha letra. Entón, colles o número e o divides entre 23. E o resultado que te dé, buscas nunha táboa e despois dache a letra. E tens que facer coincidir a letra coa túa letra do DNI. E se non dá a mesma letra, é que é incorrecto ou é falso o DNI. Non sabía, bueno, entendía que tiña que haber algunha correlación entre a letra e o que é o DNI, pero non sabía que había unha forma. Está ben. E ti? Pois eu encárgome do plástico biodegradable, das velas aromáticas. O plástico biodegradable pois é un plástico pois que non contamina. O fas con unha cucharadiña de vinagre blanco, Sí. outra de glicerina vegetal, tamén 100 ml de auga e tamén con fariña de maíz, de Vale, aí cena, millo. ese tío, sí. Pois o que fas é mezclalos, despois o quentas para que collan espesor e os estendes nunha lámina, Sí. os deixas secar entre 1 e 2 días e pois despois o extraes e pois xa queda o O plástico. plástico, vale. E despois as velas aromáticas, necesitas un recipiente cunha mecha, despois tamén necesitas cera de soia. O que fas é pois pegar a mecha ao recipiente, Sí. derrites a cera de soia e engades pois, por exemplo, aromas ou colorantes, o que ti queiras, e despois pois o engades ao recipiente e o deixas secar e xa estaría. Vale. Bueno. Un proceso tamén laborioso. Mira, de vos sodes do Club de Ciencia, non? Entendo, do instituto. Sí. Contádenos un poquinho de como funciona, a ver. Como se chama, como funciona. Vale, pois chamase Club Sabiociencia. Pode apuntarse calquera persoa do instituto, dende primeiro da ESO ata segundo bacharelato? En principio, normalmente se apuntan dende primeiro da ESO ata cuarto, porque Cuarto. os de... Sí, porque... O bacharelato van aparte. Sí. Ese non se relaciona Xa con... acaban antes. Vale. O andar cun de primeiro da ESO. Vale, e que como funcionades? Pois dividéndose en 3 grupos neste caso. Vale. Cada grupo vai facendo varias actividades. Depende en física e química, a bioloxía e laboratorio e matemáticas. Bueno, propostas son vosas, son dos profesores que vos coordinan ou como é? Pois un pouco de todo, a verdade. O sea, nos, por exemplo, os que deciden ao final son os profesores, pero tamén temos, podemos propoñernos. Vale, moi ben. Querías dicir algo que te cortou a tua compañeira? Que quedámonos ao Clube de Defensas nos martes
pola tarde antes Sí. das clases. Bueno, sodes numerosos, sodes moitos, sí? Sí. Sí, gusta. Cantos viñestes aquí hoxe? Más ou menos, que saibades. 6. Sí. 6. Pola mañá creo que viñeron máis, pero... Vale. E que vos está parecendo a feira? Moi chula. Sí, Sí? moi ben. Estades a gusto? Sí, eu para ano quero volver. Eso é verdad. Sí, eu sí que é moi agradable, a verdad que se está moi ben. E normalmente acompañanos o tempo, así que estáse moi ben. Pois moitísimas grazas por vir hasta aquí, hasta a radio, e que pasedes moi ben. Moitísimas Moitas gracias. grazas. Moitas grazas. Chao, chao. Chao.